Buen día a todos e a todas. Habré que comparecer para falar neste momento na Cámara sobre a desprotección de aqueles que perderon o seu posto de traballo, de aqueles que están no desemprego. É tremendamente complicado cando o amigo dos narcotraficantes acaba de decir nesta Cámara que a recuperación é para todos. Como se pode afirmar que a recuperación é para todos cando en Galicia solamente un 32,6% dos desempregados percibe algún tipo de prestación e se vamos ás mulleres, esta solamente é un 26,7% das desempregadas? Estamos nunha situación onde se abandona a súa sorte as persoas que perden o traballo, que non a perden porque non queran traballar ou non sean capaces, ou perden polas políticas económicas de un goberno que os condena en moitos casos á indixencia. Por lo tanto, neste país estamos a falar que máis de 185.000 persoas desempregadas non reciben ningún tipo de prestación. E isto deberá ser o inmediato. Este deberá ser o objetivo de calquera goberno serio e responsable. Aqueles que tiveron prisa para rescatar os bancos, aqueles que foron ao peto de todos para rescatar as entidades financieras que levaron ao país ao desastre, son incapaces de atender unha emerxencia social como esta, que son 185.000 persoas, sin ningún tipo de prestación. Hai un dato que para nós é tremendamente incrible. Incrible porque non se entende que non se poda sacar adiante. O informe da Fundación 1º de Maio destaca que con apenas un 0,3% do que nos gastamos en rescatar as entidades financieras do conxunto do Estado, poderíamos rescatar o conxunto de desempregadas e desempregados deste país que non teñen ninguna prestación. Por lo tanto, aqueles que foron capaces de saquear o conxunto de cidadáns do Estado para salvar a banca, non entenden que é prioritario utilizar apenas o 0,3% daquela cantidade para salvar as familias, salvar os desempregados e as desempregadas. Por tanto, estamos nunha situación de emerxencia social e debe actuarse de forma contundente para superar esta situación. É un elemento que debe ser inmediato, inmediato ademais para colectivos que están en situacións absolutamente lamentables. Se as cifras de desempregados e desempregadas que non reciben prestación son dramáticas, se o trasladamos ao desemprego juvenil aos menores de 30 anos, podemos destacar que solamente un de cada 8 desempregados menores de 30 anos recibe algún tipo de prestación. Isto é unha traxedia. Isto é unha situación insostible nun país normal. Pero claro, nun país normal non seguirían gobernando aqueles que levaron todo, que acabaron con todo e que acabaron incluso coas prestacións de desemprego. Porque os recortes en prestación de desemprego no conxunto do Estado son absolutamente lamentables. 25.000 millóns de recortes en prestacións por desemprego. Un 15% menos nos orzamentos deste ano para prestacións por desemprego. Por tanto, a política do Partido Popular é moi clara. Conducen a sociedade hacia esa sociedade dos tres tercios e un deles vai a quedar sin ningún tipo de protección social. Pero ademais o fan nun momento onde ni siquiera hai ninguna malla de protección alternativa ás prestacións de desemprego. Que quere isto dicir? Que cando condenamos a xente ao desemprego con niveis que van a continuar así polo menos ata 2025, estamos dicindo ademais que non teñen ningún tipo de protección alternativa cando ni siquiera teñen postos de traballo. Porque hai que facer unha afirmación clara e contundente. Neste país hai traballo. O que non hai é postos de traballo. E, por tanto, neste país temos que articular algún mecanismo que protexa a todos e a todas. E neste país ese mecanismo pode ser unha renda básica dos iguais e das iguais para todos e para todas ou o traballo garantizado. Mecanismos que permitirían sacar da exclusión a un conxunto moi importante de cidadáns. Pero, ademais, mecanismos que contribúen a crear economía, a incrementar a demanda interna e, polo tanto, a activar o noso mercado e sair desta situación de crisis absolutamente lamentable. Parece que todas estas medidas solamente se van a ter en conta cando o Partido Popular teña medo. Porque nos últimos dous consellos da Xunta parece que de repente descubriron que a xente se quedaba sin casa. Parece que de repente descubriron que a xente era incapaz de chegar a fin de mes. Parece que de repente descubriron que había pobres. E cando descubre eso o Partido Popular? Cando os resultados electorais son malos. E iso é certamente lamentable. Cando vostedes gobernan con maiorías, desenténdense da realidade. Fan política de desalmados, e desalmados son aqueles que actúan ou non mostran compasión ante a injusticia.
E, por tanto, vostedes deberán ter encima da mesa algún proxecto, alguna iniciativa máis alá daquelas que fan por puro electoralismo. E a nosa iniciativa é, neste momento, apoiar esta iniciativa, pero, dende logo, teñen que articularse mecanismos que permitan sacar desta situación a 185.000 galegos e galegas que, estando desempregados, non reciben ninguna prestación. Vostedes teñen a posibilidade de empezar a cambiar as cousas ou de continuar nesa senda de políticas criminais en términos económicos. Gracias.